Pois boas noites a todos. Antes de comezar, notificar a corporación que por resolución da Alcaldía 777/2024, por ausencia da alcaldesa, correspóndeme a min hoxe presidir este órgano. Dito o cal, iniciamos o pleno ordinario do mes de novembro de 2024 co punto número 1, que é a aprobación se procede dos borradores das actas das anteriores sesións. Alguna intervención do Partido Socialista, do Grupo Mixto? Votos a favor? Das tres, porque hai tres. Aí non está aquí na barra. Sí, Que refires? pero sí. No, pero acta do pleno do 27 de setembro do 24, 9 de outubro do 24 e 14 de novembro do 24. Todo unanimidade para todas. Eu non estaba, pero... Como que irades? Sí, non. Unanimidade logo en das tres actas. Vale. Punto número 2, aprobación se procede de... Isto do ditame. Sí. Aprobación se procede do ditame da bonificación do IBI para o exercicio do 2025. Se a secretaria pode ler os acordos. Os acordos extraordinarios son os seguintes. A vista dos antecedentes e fundamentos xurídicos expostos, o Pleno Corporativo acorda, primeiro, declarar de especial interese ou utilidade municipal os seguintes inmobles nos que se desenvolven total e exclusivamente actividades agrarias, gandeiras, pertencentes ao sector primario, por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento de emprego que justifican tal declaración, os efectos de obtención dunha bonificación do 95% da cota íntegra do IBI. E hai unha relación das 7 explotacións gandeiras. Segundo, publicar no Boletín Oficial da Provincia o contido deste acordo, así como no tabuleiro de anuncios a sede electrónica do Concello de Lousame. Terceiro, dar traslado do contido deste acordo ao Servizo de Xestión Tributaria da Deputación Provincial da Coruña aos efectos oportunos. Isto, como xa saben, xa se dictaminou por unanimidade na Comisión Informativa, é un tema que ven todos os anos a pleno, que é a bonificación para o IBI destas empresas con a actividade que teñen. Alguna intervención? Grupo Socialista, Grupo Mixto? Votos a favor? Punto número 3. Aprobación se procede do dictame da Declaración Institucional do Concello de Lousame sobre o 25 de novembro. Aquí, se lles parece, vou ceder a palabra á Concelleira de Igualdade para que lea a Declaración Institucional que acordamos facer de maneira conxunta outro día. Paso lle unha copia. Sí. Sí, porque non vamos a... Declaración da Corporación sobre o 25 de novembro. O 25 de novembro celebrase o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller. Un día de reflexión e sensibilización para expresar o rexeitamento máis profundo a todo tipo de violencia contra as mulleres. A violencia de xénero, como manifestación extrema da desigualdade, é un problema público e social de primeira magnitude, xa que representa un ataque ao dereito á vida, á integridade física, á liberdade e á non discriminación. Todos eles valores irrenunciables que proclama a nosa Constitución e o noso Estatuto. Por iso, todos os poderes públicos temos o deber de adoptar as medidas necesarias para facer reais e efectivos eses dereitos. É un obxectivo prioritario de gobernos e administracións acadar a eliminación de todas as formas de violencia que aínda hoxe afectan ás mulleres. Para ello, é preciso a implicación e a concienciación da cidadanía, porque a violencia de xénero é un problema de todas e de todos, e, polo tanto, entre todos e todas debemos tentar derribar cos muros de silencio que aínda rodean. Apelemos á tolerancia cero cos maltratadores para poñer fin a esta repudiable lacra e, xunto con toda a cidadanía, colaborar na construción dunha Galicia máis solidaria, máis equilibrada e sen discriminación. Por todo o exposto, a Corporación do Concello de Lousame adopta o seguinte acordo. 1. Instar ao Concello de Lousame a mellorar a capacidade da detección temperá de todos os tipos de violencia contra as mulleres e os menores, desde todos os recursos municipais, en coordinación coas forzas e corpos de seguridade do Estado e os servicios sociais e sanitarios. Facilitar, na medida do posible, a formación do persoal municipal, e en especial daqueles que teñen atención ao público para detectar os posibles casos de violencia de xénero encuberta.
Desenvolver campañas divulgativas e preventivas de xeito continuado contra todas as formas de violencia de xénero, con especial incidencias dirixidas á poboación infantil e adolescente en coordinación coa comunidade educativa. Promover a través dos centros municipais para a mocidade accións dirixidas a este colectivo para a promoción da igualdade e a prevención da violencia de xénero. Continuar co impulso á Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero en colaboración coa Xunta de Galicia e a Delegación do Goberno como instrumento para optimizar a cooperación de todas as institucións e entidades implicadas na loita contra a violencia de xénero. Ratificar o compromiso firme do Concello de Lousame cos dereitos das mulleres, a erradicación de calquera tipo de violencia machista e a loita contra calquera discurso negacionista e posicionamento político que negue a violencia de xénero ou que rexeite as políticas públicas enfocadas á súa total erradicación. Punto número 2. Instar ao Goberno de España a renovar o Pacto de Estado contra a violencia de xénero que leva conxelado desde o ano 2022 coa incorporación de medidas específicas contra a violencia vicaria e a violencia digital. Revisar os erros do sistema Biogen á hora de valorar o risco das vítimas de violencia de xénero e promulgar unha lei contra a trata de persoas comprometida no Pacto de Estado. E o punto número 3 é instar a Xunta de Galicia a poñer en marcha liñas formativas e de asesoramento a profesionais e familias para a prevención e detección de abusos a mulleres con discapacidade, reforzar e ampliar os recursos, servizos e prestacións existentes a dispor das vítimas de violencia de xénero, como a atención psicolóxica, asistencia xurídica gratuita, as axudas directas periódicas, solucións habitacionais e axudas para a súa inserción laboral, co fin de que logren unha plena independencia. Poñer en marcha o Plan Integral de Actuación para a Renovación e Impulso dos CIM de Galicia, co fin de impulsar a súa actividade, optimizar este recurso e adaptalo á evolución das dinámicas sociais e ás necesidades de funcionamento, e fomentar a Rede Galega de Entidades Locais contra a violencia de xénero. Votos a favor? Bueno, pola miña parte, dar a noraboa a toda a corporación por ser capaz de consensuar este tipo de declaracións. Esperemos que sexa posible noutros temas tamén. A verdade é que eu creo que somos un exemplo para moitos concellos, moitas administracións que fixamos aquí o lunes. Chegaron a un acordo entre todos. Para mí é un orgullo chegar a este externo, sobre todo con un tema tan complicado como este. Seguimos. Bueno, perdón. Nada, eu leo as preguntas e nada, quería felicitar a concelleira, a Silvia, porque o acto do lunes estuvo ben organizado, pintouse a corporación municipal, contouse cos demais persoas que non forman parte do equipo do goberno. De verdade que esperemos que este cambio de rumbo que ten o goberno pois que siga así. Bueno, gracias, pero tamén teño que decir que outros anos tamén se invitou a entidades sociais, a oposición, penso que o último non porque se anulara o acto, porque chovía, pero quero dicir, sempre non é a primeira vez que invitamos a asociacións, como a Misela, Creva e Amigos. Dentro de tal, foi unha corporación que estuvo unida, que foi a primeira vez que sucedeu eso. Viñamos a máis actos e cada un estaba esperdigado por fora. Demos unha lección de humildade e máis de unidade, de que estamos xuntos para cousas importantes e serias, como en este caso. Eso se trata. Pois por eso mismo, que podamos algúns temas importantes que hai, se pode ser, dentro do posible, se podemos deixar o logotipo ao lado e mostrarnos como personas serias, todos, pois mellor. Isto creo que foi un exemplo que hai que tomar de cara ao futuro. Vale. Pasamos á parte de control. O punto número 4, dación de conta do cambio do voceiro titular e suplentes no grupo político municipal do PSDG-PSOE, o cal dalle a benvida como voceiro titular ao señor Predo. Punto número 5, dación de contas da resolución da alcaldía. Aquí hai un erro numérico das resolucións, porque está mal, as resolucións van da 587/2024 a 761/2024. Dación de conta dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local. Número 7, dación de conta dos informes de intervención relativos á estabilidade orzamentaria.
O punto número 8, dación de conta do período medio de pago relativo ao terceiro trimestre de 2024. Punto número 9, inclusión de mocións por razón de urxencia. Grupo Socialista, Grupo Mixto. Nós temos unha, bueno, ben sin cubrir encabezado, porque non é unha impresora, que imprimimos ahora a secretaria. É unha moción relativa á situación do idioma galego, que, bueno, que xa vistes que por primeira vez en outros séculos é o idioma menos falado na Galiza, entón traemos unha moción porque para nós é un tema bastante preocupante. Vamos a ver, antes de votar a urxencia para a admisión por razón de urxencia desto, non é que eu non o considero urxente, nin que non haxa que defender o galego, pero entrar a debatir ao fondo deste asunto sen ter datos, ou polo menos sen coñecer o que supón algo como adherirse á plataforma Queremos Galego, me parece un pouco temerario pola miña parte. Porque se lle acepta urxencia, entramos a debatir o fondo do asunto, non é que queira votar eu en contra de defender o galego, pero hai aquí certas instancias de adherirse a plataformas que non teño os datos suficientes, que habría que estudialo. Eu o que lle propoño ao vocero do Grupo Mixto é que podemos deixar isto encima da mesa, presentala por rexistro e debatila no próximo pleno. Quero dicir, porque se olle, ou presentala na próxima comisión, e que viña como punto de orden do día, e que se olle acepta a urxencia desto, e despois temos que votar. Claro, eu non podo votar a favor de adherir a unha plataforma que descoñezo ou non teño datos dela. Entonces, tampouco quero rexeitala dicíndolle o que vostede veña a decirme é que non queremos desde o Concello de Lousame defender o galego, non é iso. A mí gustaríame estudiar e ter máis datos sobre o que supón os acordos que vostede quere asumir aquí, antes de comprometer ao Concello. Porque sí, reafirmarmos a defensa da lingua galega, patrimonio, totalmente de acordo. Pero claro, adherirse a certas entidades da cal neste momento non temos datos, comprenderá que non... A plataforma que nos é unha plataforma que vemos existindo xa varios anos e coñecida, creo, por toda a sociedade galega. Non é unha plataforma que xurme nova, é unha plataforma que está creada e que forman parte de partidos políticos nela, forma parte xente da pé nela, forman intelectuais, etc. Que o que estamos procurando é que o galego non esmoreza, non é nada de outro mundo a plataforma. Eu o que lle propoño, se lle parece ben. Se non teño que votar, que rexeitamos a urxencia desto e traia usted, meta por rexistro ordinario e traia usted no próximo pleno. Pero o que lle propoño, para non ter que rexeitar a urxencia desto, é eu comprométome como presidente da Comisión Informativa, comprométome a que usted traia na próxima comisión, tratámola na próxima comisión, e se chegamos a un acordo, levase como punto de orden do día ao seguinte pleno. Vale. Sí.
se lle parece, para non ter que votar agora a urxencia, rexeitalo ou non rexeitalo, porque, bueno, tampouco me gusta ter que decir non é urxente ahora defender isto do galego. Se lle parece ben, Pero que veña para a próxima comisión. pero a comisión vou non presidir eu, o sea, non pasa nada, me refiero. Vostede traia, Pero que se quede enredado nesta ilusión non teño que traerla, xa vostedes a teñen que incluir na hora do día, bueno, a presidencia, que non inclui. sí, bueno, pode incluímola, ou se quere volver a traer vostede á comisión, e falamos ali, non hai ningún problema, pero si quere deixámola e tratámola na próxima comisión informativa. Eu comprométome con vostede a eso, non hai ningún problema. Vale? Parece? Sí. Alguna moción máis? Vale. Pasamos ao punto número 10, robos e preguntas. Igual que fixen da outra vez, lles advirto que a opción que elixirei eu será contestalas no próximo pleno. Vale? Informolles antes de que as fagan, independentemente ustedes fagan as robos e preguntas que estimen oportuno. Grupo Socialista. Vamos a ver, nós queríamos saber si se vai facer algo ou si teñen pensado facer algo cunha pregunta que xa se fixo aquí 2 veces sobre unha cuneta de Fontefría. Non sei se sabedes cal é, pero aquí a pregunta xa se trouxo 2 veces. Non sei se é verdade ou non. Porque agora, con estas enchentas que houve, pois esa finca, cada vez a auga métese máis, vai comendo máis a cuneta, e agora o marco da finca xa está dentro da cuneta. Non está o marco dentro da finca, agora xa está dentro da cuneta. Entón, como xa hai un cacho que ten hormigón, ten tubos de hormigón, medios tubos, pois non sei se teñen pensado, porque ademais é un problema para a seguridade viaria, porque a cuneta ali agora é moi fonda, porque a agua agora colle a agua todo parte do corredor. E segundo, outra pregunta que estaba sin contestar, que é onde está ubicada a Asociación de Taekwondo de Lousán. Pero esa pregunta non é do pleno anterior, esa Non, pregunta xa eu estou dicindo de fai varios plenos. tampouco este é do pleno anterior. O que pasa é que, bueno, fui mirando as preguntas que estaban contestadas. Se está sin contestar hai que buscar información E máis saber se en Arsellas se puxaron as señales de prohibido camións. E se arreglaron os desperfectos. Non ten unha señal de prohibido camións, ten unha señal, se me contestar. Ten unha señal de paso estreito, que non creo recordar, estou falando de memoria, creo que de 220. Vale, pero puxose agora, non? Non, hai unha señal ali pero está no sentido que por onde os manda o GPS. E cos GPS manda os abaixo para arriba. Claro, pero eso foi o que se falou aquí en outros plenos de solucionar Creo eso. que sobra que peñar outra señal. Perdón, porque eu teño foto do camión, en si, do camión non é... Ese camión que quedou que se tiras, pero normalmente o que fai é que os camións que traen, que salen do corredor, nos camións que salen do corredor, aí en Testal, cando paña a dirección, mandaos por aí. A moitos, en vez de mandalos pola carretera aquí polo interior de Madrid, ou por aquí por Lousán, podían subir. É o problema máis grande que ten, e aí si ten a señal de luz. Nese caso, do camión sí que foi creo que o primeiro caso, que foi un grave, pero foi o primeiro caso. Normalmente o que quedan atascados é na outra dirección, e aí sí que está a señal de paso estreito, e a outra, a línea, na outra estamos pendientes de facer unha obra de riegos, entonces que cando podemos fazer aquela obra, habrá que recuñer a señalización, habrá que facer máis cousas. Non é que non quedará no saco. Gustaríanos tamén saber o que se vai facer no Monte da Filgueira, porque creo que están árboles marcadas, entendes que para cortar, polo que me fixaron chegar a mí. E hai unha finca que está dentro do catastro do monte, que era unha finca privada, que eran prados, que dentro desa finca, ao parecer hai árboles marcados para cortar. Gustaríanos saber cal é o que se vai facer ali, claro. E
e máis saber se vai acabar o saneamento na Junqueira, porque hai 3 casas sin saneamento, hai 3, mas ben 4. E depois hai unha pregunta que é bastante delicada, por dicirlo de alguma maneira. Hai unha casa abandonada en Tes, que eu xa o comentara aquí, creo que fora de pleno, que está nun estado de abandono moi grande, demasiado grande. E non é só o peligro de derrumbe que ten, porque ten un morro que está a voo, sino que hai un peligro de incendio no verán, porque aquilo está todo sin limpar, aquilo está, non sei se tomaron medidas ou non se tomaron medidas con esa casa. Outra das preguntas é, creo que o inventario de bens xa está terminado, non? Sí. Gostaría non saber de can son as viviendas que hai na entrada de San Pins. Si son da empresa concesionaria da mina ou son do Concello. En principio tiña máis, pero vou nos deixar por outro. Non sei se son coñecedores de que hai un programa de tráfico moi pesado en Serbia. Que deixaronse moita xente de cruzarse con camións de madeira junto ao puente. Trailers. Pode ser peligroso. Non só pola incomodidade dos coches de ter que dar marcha atrás ou tal, sino que eses camións poden deteriorar incluso o puente. En principio, non máis. Gracias. Grupo Mixto? Nada, nunha dos últimos plenos que tivemos, a alcaldía trouxo unha resolución da Diputación conforme que se volvían a aplazar os préstamos da Diputación. Pois mañán foi o pleno da Diputación o novo POS para este ano, vemos como o Concello de Lousame ten que devolver unha parte dese préstamo. Entón, ao final, o tempo está nos dando a razón. O Concello nestes momentos xa devolveu parte do préstamo provincial. Quero pensar porque este ano xa se quitou unha parte. E agora mesmo no POS que nos vai conceder, que xa tenían que ter vostedes os datos, tamén se nos vai quitar outra gran parte, co cal o POS, a débeda que ten contraída a Diputación non é que non habrá que pagar, nin que queda aplazada, etc. O que se buscou foi unha fórmula para que os concellos non tuveran que pagar a débeda toda a xunta de todos os anos, pero o Concello este ano xa ten que devolver parte do préstamo do POS. É máis, que xa a Diputación xa non lle vai ingresar ni siquiera os cartos ao Concello, xa les vai a quitar do POS directamente. Co cal, sí que hai que devolver ese préstamo e este ano hai que devolverlo. Fíxese vostede, é a única que vou contestar, fíxese vostede que sabía que iba a facer esa pregunta. Non sei por qué, pero sabía que iba a facer esa pregunta, por eso tiña todo que estar aquí. O que se fixo, que se aprobou agora, é que os préstamos que estaban pendentes no 2024, se me corrixa a secretaria, se me equivoco, o Concello de Lousame non tiña que devolver ninguna cantidade do préstamo da Diputación, e o que correspondía ao 2025 aprazouse para o 2027. Se me permite, presidente, vamos a ver, nós temos varios préstamos que nos concedeu a Diputación do ano 2015 ao ano 2020, que suman un total de 900.000 euros en números redondos. Entón, este ano 2024
non tiñamos que facer ningunha amortización ordinaria destes préstamos, porque a Deputación da Coruña foi, todos os anos vai prorrogando o plazo para devolver eses préstamos. Empezaban a devolverse os 2 anos impares no ano 2025 e os dos anos pares no ano 2026. Ben, entón, este ano concedeuse, solicitamos e concedeuse o POS adicional 3/2024. Este POS quedou notificado o 22 de novembro, o que fai é concederlle ao Concello de Lousame un importe de 32.847,63 euros que a propia Deputación, en vez de ingresarnos a nosos cartos, o que fai é amortizar directamente o préstamo máis antigo que temos. Entón, desa cantidade que nos debíamos ao inicio do ano 2024, que eran 900.308,55, o facer esta amortización extraordinaria financiada co POS adicional 3/2024, pasamos a deberlle a Diputación 867.460,92. Cando se ten que devolver estes cartos, salvo que ora veña algunha notificación diferente da Deputación? Pois os préstamos que se concederon nos anos impares, é dicir, ano 15, ano 17 e ano 19, empezase a devolver, porque chegou o aplazamento creo que foi no mes de setembro, empezase a devolver a amortización ordinaria, salvo que veña algo extraordinario, no ano 2027, e rematan no ano 2036. E os préstamos que se concederon nos anos pares, 16, 18 e 20, empezanse a devolver no ano 26. Non sabemos se o van a prorrogar ou non. É dicir, os que había que devolver o ano 2025, que eran os que se concederon no ano 2015, 17 e 19, prorrogouse a amortización ordinaria para iniciarse no 2027. Eu non teño conocimiento, o sea, non sei o que se acordou o POS normal, ordinario, para o ano, o sea, todavía non chegou notificación. Acordouse hoxe no pleno da Deputación. Pois aquí, quero dicir, eu non sei referir outra vez, como POS adicional, se referir outra vez ao Concello, cartos que nos ingresan, como se habían dixen antes, para pagar o préstamo. O que se fixo foi, con esas cartas, que chegou a notificación outro día ao Concello, foi que se volve, digamos, entre comillas, a aplazar o préstamo de dotación para que os concellos non teñen que devolver todos os préstamos xuntos, pero os concellos sí que van a devolver os préstamos xa este ano. Co POS, xa unha parte do POS que corresponde ao Concello de Lousame queda retraído, a Deputación xa lo saca directamente, como físico adicional, para devolver a parte que corresponde do préstamo. Pero non se está devolvendo con fondos propios do Concello. Home, son fondos propios do Concello, son fondos que corresponden ao Concello. Vamos a ver, a información que teño da Diputación é que reteñen uns cartos, pero que eses cartos despois van para o POS adicional. O sea, é un págame, pero despois devolvechos. Non, non é así. Sí, é así. Non é así. Home, o POS leva unha compañeira miña, estou con ela reunido por este tema. Por exemplo, concellos nesta comarca, como o Concello de Mazaricos, levan moito máis POS, sendo un concello máis pequeno, que moitos concellos da comarca. Por qué? Porque non teñen débeda contraída ca Diputación. E no POS adicional vai pasar outra vez o mesmo. Os cartos que se Iso só hai 3 concellos que non, na provincia de Coruña, que non teñen débeda ca Diputación. É que hai xente moi rica, Só hai 3 concellos que non teñen. Os concellos grandes, todos os concellos grandes teñen débeda ca Diputación. E a débeda vai se solventar así. Reteñen uns cartos, que eses cartos van outra vez para o POS adicional. En o POS adicional non lle van a corresponder a Lousame, van a ser repartir equitativamente como se fan cos criterios. Son uns criterios, exactamente, son uns criterios positivos e esos cartos, despois, vamos no POS adicional, vamos a ter outra vez cartos para o pagamento de débeda. Eu, simplemente por clarificar, se me permite o presidente, simplemente decir que os préstamos da Deputación, cando se asinaron no seu momento se concederon, as condicións son a devolver en 10 anos sen xuros.
a devolver en 10 anos sen xuros, e tiñan un prazo de carencia inicial de 2 anos, é dicir, que o que se concedía no ano 2015 había que empezar a devolverlo no 2017, o que se concedeu no 2016 había que empezar a devolvelo esa cantidade dividida entre 10 no 2018, e así sucesivamente. Antes de que chegara a primeira amortización, digamos, do